Damos entón a benvida a Mónica Vázquez Lopo e a Antonio Sousa, que nos veñen falar do Entroido de Sande tras da máscara de arame as plumas de ave. Como vos dixen, como xa tendes escoitado, é a dinámica habitual, todos os anos a nos interesanos eses dous discursos, no? Que comentamos, a visión dos expertos e a visión tamén da xente que mantén viva toda esta tradición e que nos conten a súa experiencia, como viven, como fan, que representa para eles o Entroido. Non é fundamental ter esas dúas olladas que, entre outra cousa, é o que estrutura tamén a antropoloxía, non? Mónica Vázquez Lopo, veciña de Sande, xornalista e comunicadora, sempre viviu o Entroido, aínda que o traxe bonita, ponme aquí, comenzou a vestilo hai uns 5 anos, e dende entón unha das partes máis activas do Entroido, tanto a hora de comunicación e difusión como a hora de organizar, participa e traballa para ter unhas boas xornadas de Entroido, forma parte da directiva da Asociación Cultural Entroido As Bonitas de Sande, un Entroido que vos recomendo visitar, porque ten, aparte deses personaxes que atopamos no Entroido, que se repiten en toda Europa, como o oso, como a vaca, os personaxes de bonito, ten un aliciente engadido, ten un valor cultural de alto rango que son as adegas e o viño que teñen na zona, e iso sempre axuda a unha das bases que está debaixo do Entroido, que é a socialización. Así que recomendo tamén que visitedes esas adegas. E Antonio Sousa, un home apaixonado do Entroido, foi un dos primeiros en recuperar o traxe bonita, en saír vestido co traxe bonita, xunto con José, que hoxe día é o teu cuñado. Fixéronse polo Entroido? Isto algo pasou co Hermantos. Bueno, sabes que o Entroido tamén o momento axuda moito ao tema de unir parellas, non? É un traxe recuperado a través do seu pai e outros veciños, non? Tras esa primeira tentativa, en novos anos de escuridade, formou parte da Asociación Veciñal o Castelo de Sande, que foi ao redor de 20 anos, non? Que comezaxedes a recuperar o traxe enteiro. E, sobre todo, o xeito de facer o gorro e as caretas de arame, que é un tema interesante, non? O das caretas de arame. Fai 3 anos forma parte da directiva da Asociación Cultural Entroido As Bonitas de Sande, e dende os últimos anos é o artífice de facer os gorros e as máscaras das novas incorporacións. Bueno, como asociación cultural tamén a Asociación Cultural Entroido As Bonitas de Sande tamén traballa na organización de obradoiros para cativo, na recuperación de tradicións perdidas, e este ano queimáronse os píos, unha sorte de construcións agrícolas para facer a cama do gando na noite de fin de ano, e agora están en pleno crecemento centeo para facer a malla. Ademais, non o pos aquí, pero Antonio, cando chega ao Entroido, chega a lúa nova, convírtese en oso. Onte falamos do lobisome, de Allariz, pois aquí temos o home oso, o berserker da tradición xermánica, que é o oso de Sande. Sin máis, deixo vos con eles, novamente as grazas por vir a estas xornadas. Bueno, comezo eu, en primeiro lugar, darvos as gracias á Sociedade Antropolóxica Galega, en especial a Carlos, Roberto e Rafa por convidarnos. Para nos é moi importante que un Entroido tan cativo como o noso pois que teña esta visibilidade, ademais neste sitio que deixounos un pouco boquiabertos. Entón, bueno, primeiro de nada quero vos situar un pouco onde está Sande, por si non coñecedes ou onde estamos. Pois Sande é un concello de Cartelle, en Ourense, e temos máis que Entroido, obviamente. Entonces, un pouco para que coñezades, por si queredes ir o resto do ano, decirvos que un dos nosos símbolos vos ides ver unha torre, pero realmente é un castelo. Este é o castelo de Sande. Vos vedes unha torre, pero para non ser o castelo de Sande. Entonces, este é unha das nosos emblemas, que é un ben de interese cultural que entrou na lista vermella de patrimonio polo seu estado de abandono. Estamos tentando que se recupere. Outro dos nosos emblemas é que temos un pazo onde nos quedan moi chulas sempre as fotos, como podedes ver,
Temos unha zona de adegas que é onde se fai a captura do oso e un par de rutas de sendeirismo, que é o sendeirismo do Río Gato e o sendeirismo do Castelo, que percorre un pouco todo. Era unha zona de viños, como ben decía Rafa, que il tivo o privilexio de probar os nosos viños este ano. E, bueno, estes son un pouco imaxes do que a nosa contorna. E despois de contarvos isto e situarmos un pouco que onde estamos, que recordarvos que non pensedes nun gran concello. Este é unha parroquia que pertence a un concello moi grande, co cal se nos complica moito máis ir adiante. Non estamos falando dun concello de Rior, de Xinzo, de Verín. É unha pequena parroquia dun gran concello. O sea que a partir de aí empezan moitas das nosas trabas. Este é unha canteira abandoada que tamén está ao lado. E agora Antonio vai vos introducir, como ten un par de anos máis que a min, pois no que é a historia de atrás. Un par de anos. Así como uns cuantos. Bueno, boa tarde a todos. Gracias por o convido. E vou vos explicar un pouquiño como era o Entroido antes e como é agora. Por o que dicía Mónica, como son povos pequenos, a parroquia está dividida en 4 povos. E entonces, antes facías o Entroido en cada povo. Un día en cada pobo. Agora faise solamente, centralizouse no pobo de Sande. O Entroido en Sande, na parroquia empezaba a semana seguinte, o 17 de xaneiro, San Antón. E empezaba coa salida todas as noites das abutardas, que despois falaremos dos personaxes moito máis adiante, falaremos de todos os personaxes. Salían as abutardas e os zamarucos, perdón. Que eso que eran? A xente disfrazábase, non a disfrazarse, non da nós chamase enzamarse, con roupas vellas, desfigurando o corpo para que a xente ao pasar por as casas e de casa en casa non nos coñeceran. Este recorrido que se facía todas as noites, íbanse tocando latas, levábanse unhas varas na man e asustaban a xente, metíanlle medo a xente. Pero, sin embargo, a chegar ás casas abríanlle as portas para que entrara a xente, para que entraran as abutardas a tomar o viño, a tomar o licor, a tomar unhas galletas, pero non se descubrían a carauta nunca. Nunca se sacaba máscara diante da xente. Cando collían a alguén no camiño, a xente tiñalle medo porque lle pegaban, dabanlle golpes, corrían detrás deles. Entonces a xente tiñalle moito medo que lle chamaban as abutardas. Se as abutardas eran mulleres, que é unha cousa moi curiosa, que creo que en ningún entroido se daba, cando as abutardas eran mulleres, se collían a un home, dabanlle o mazacú. Creo que sorprendervos un poquinho por a palabra, verdad? O mazacú era que collían o home por os brazos e por as pernas e dabanlle cucú no chao, como símbolo de rebeldía ao machismo. E iso para o home era unha vergoña. Non podía saber nadie que lle fixeran eso as abutardas. E era unha vergoña para a xente. E así transcurría día tras día hasta que chegaba o Entroido. O día anterior ao sábado de Entroido, antigamente, igual vou moi rápido, solto o rollo, eu sou moi malo pesto, pero se vos quedades a dormir avisade. O día anterior ao sábado, que era o venres, facíase o meco de madeira, que despois pasou a ser de palla, e sigue sendo de palla, síguense facendo meco de palla. Primeiro facíase de madeira, que aínda existe a aira do meco, que era no medio dun monte, onde a xente o venres iba e facía o meco. Facían o meco de madeira, poñíano nun carro, e non o levaban vacas nin bois, levaban os mozos do pobo. E o meco iba cada día a un pobo distinto. Empezaba o sábado no Prado, que era un pobo da parroquia, levábase para alí. Tiñano que agardar os mozos do pueblo. Facías o Entroido, pero despois tiñano que agardar os mozos do pueblo, porque os outros mozos dos outros pueblos intentaban roubalo. E era unha deshonra para ese pueblo que lle roubaran o meco. O domingo pasaba para o pobo de Parbón. O mismo meco pasaba para o pobo de Parbón, facías o Entroido no pobo de Parbón, con todas as salidas. En todos os pueblos facían as salidas, eran de todas as figuras, tanto o oso, a vaca, as butardas, as bonitas
e os tiznados. Os tiznados eran un personaxe que despois vamos a falar del moi curioso. Era un personaxe moi curioso. Bueno, o domingo pasaba para Parvón o Meco. Facía o entroido en Parvón, a noite volvían a guardar, o lunes iba para Oleiros, que é outro pueblo, e o martes facíase, viña para Sande e facía o entroido grande de Sande, donde tamén salían todos os personaxes. E despois en todos os povos, aparte de que se guardaban o carro, guardaban o Meco, tal e cual, facíanse os números en todos os povos. E os números eran e son, que aínda se fan, eran escenificacións de obras teatrais, pequenas obras teatrais, que se facían con cousas que pasaban no povo. Con, bueno, pois que aquel se iba con aquela, ou que aquel fixo tal cousa, ou que o marco dunha finca se moveu, e porque se moveu, ou porque se fixo un camiño. Era todo falar sobre cousas que pasaban no pueblo. Incluso eu participei sendo pequeno no xuicio do cura, Dios mío, porque andaba con armas e todo ese rollo. E entonces incluso, pois eu sendo pequeno participei no xuicio que se fixo, que se significou no pueblo do tema do cura. Síguense facendo as significacións esas, que son os números, que a verdade é que son moi curiosas. Creo que se fan en máis povos, cousas destas, que si se fan. E iso é máis ou menos o sentido do entroido de Sande, como era. Agora, como, por desgracia, hai pouca xente nos povos, os povos son, bueno, como dicir que en toda a parroquia de Sande hoxe igual hai 100 habitantes, 100 e pico habitantes. Durante a semana, o fin de semana somos máis, pero durante a semana hai 100 e pico habitantes. Entonces concentramos todo no pobo de Sande, porque era imposible facelo no pobo de Oleiros, que hai 11 veciños. É imposible, non se daba feito. Entonces concentramos todo no pobo de Sande, donde o sábado estuvo Rafa, faise a procura do oso, que se facía en todos os povos, ahora faise solamente en Sande, que a procura do oso nunhas adegas antiguas de Mogos, como ben dicía él, que son unhas construcións antiguas que están semienterradas, donde antes a xente vivía do viño, ali, toda a xente, e quedaron as construcións e mantémolas máis ben para ocio, para ir comer o xurrasquiño e tocar unhas pezas de música, que somos bastantes gaiteiros, temos bastante músicos por ali, e o sábado fais eso. O domingo fais a procura do oso, que por certo que é moi bonita, que la recomenda Rafa e eu tamén. O domingo imos coas bonitas á salida da misa, esperan os filigreses, damoslle licor, bailamos cos filigreses, e despois recorremos os 4 povos da parroquia antes de comer, e é o que se fai o domingo. O luns salimos co fulión á noite, un fulión que non é o fulión que se toca en Viana, que se toca en Vilariño, que se toca en Manzaneda, o non sei, con latas, sempre foi con latas, sachos, non hai bombos. Hai xente que nos dice que temos que incluirlle bombos. Creo que non nos vamos a facer. Creo que así vai seguir sendo de latas, vai sendo de sachos, e non ten ritmo. Tocamos como podemos. Vamos tocando para que a xente sepa que ven ao fulión, que ven as abutardas, porque vamos enzamados de abutardas, e nada máis. Eso luz. E o martes é o día grande de entroido. Por a mañán sale a comitida toda, con todas as figuras, sale oso, a vaca, as abutardas, os cinaros, todos, e vamos por todo o pobo. Bueno, recorremos 2 povos, Sande e Parvón. Despois facemos unha comida, ao chegar facemos unha comida que estuvo Emi e Fernando este ano tamén. Bueno, o sábado estuvo máis xente, o sábado estuveron máis, sí. Facemos unha comida, despois á tarde é cando se fai o baile e se escenifican os números, e é prácticamente o que é o entroido de Sande, non hai máis. Despois vamos vos contar un pouco das figuras, vamos falar agora, vai vos falar Mónica un pouco das bonitas, de co traxe da bonita, que temos unha aquí, e despois contaremos vos os personaxes todos, tanto o oso como o resto, vale?
Bueno, pois a mí toca a parte bonita, que falar das bonitas. E deixei aposta esta imaxe aquí, a ver se coñecedes a este que teño aquí. Cal dos dous era? Sí, bueno, aí foi cando recuperamos o primeiro ano. Disculpa, Mónica. Sí. Este foi meu pai e outro señor, e non lle deu tempo a facer a máscara de alambre, ves que estamos sin máscara. Estamos coa cara pintada, pintarnos a cara e estábamos sin máscara. Foi no ano 83, creo, 84. Que foi cando se recuperou por primeira vez, que puxamos solo ese ano. E despois xa paramos outra vez. Que conste, o Entroido de Sande, con todas, que se paralizaron moitísimos entroidos, sobre todo por a zona de Ourense, nós como estábamos bastante alexados á cidade, nós non se perdeu o entroido nin na posguerra, bueno, quero dicir, na transición, na época da ditadura, nin por expresións religiosas, nin nada, non se perdeu o entroido en Sande. Eu creo que non se perdeu por a lexanía que tiñamos Ourense, porque estábamos alexados de todo. Entonces contaba meu pai que anos que se facían os entroidos, viña a Guardia Civil, marchaba todo o mundo correndo e volvían, así que se marchaba a Guardia Civil, volvían a seguir co entroido. Non se perdeu ningún ano. Perdeuse a figura da bonita, pero a vaca e o oso, por exemplo, non se perderon, solamente se perdeu a figura da bonita. Perdona. Sí, nada, perdona. Bueno, pois eu vou vos falar das bonitas. Antes de falar, quero facer un enlace con Guillerme, que estuve escoitando atentamente. Escoiteino falar dos bonitos. Nos, curiosamente, son bonitas. Vos, si pensades nas figuras, pensades en cigarróns, en boteiros, non sei, son casi todos nomes masculinos, sin embargo, non son bonitas. El chamoulle bonitos, e nos, a pesar de que nos seus tempos o traxe de bonita tan só os vestían os 4 mellores mozos do pueblo, sempre foron bonitas, non foron bonitos en ningún momento. Eran os 4 mellores mozos que se elexían e eran os que iban de bonitas, pero non eran bonitos. E iso é algo que tamén é algo que eu personalmente como muller estou orgullosa de que se mantivese como bonitas. Decir que eran 4 mellores mozos e era un orgullo para as familias. Se na túa familia o teu fillo era bonita, era como decir, o meu fillo é un bon mozo. Eu ainda falando con a veciña decía que a súa sogra estaba super contenta porque dos seus 3 fillos foran bonitas, e iso era como un orgullo para as familias. Entonces, a partir das bonitas da recuperación, sí que desde o momento da recuperación xa non foron 4, como en todos os entroidos, isto cambia, e tamén pola falta de xente, pois métense tanto homes como mulleres, e cantos máis mellor, estamos abertos á participación de todos. Pois falarvos un pouco do traxe. Comenzar igual polos mantóns, que originalmente eran mantóns de Manila. Eran mantos que nos los prestaban de outros concellos da xente que iba a guerras filipinas. Traía eses mantos e cecais tamén, de aí ven o seu nome, porque a xente, como el vos decía, vestíase co que había, eran tiznados, abutardas, e de repente chegan os 4 mellores mozos do pobo, cunhos mantos super bonitos, ben arregladiños e vestidos, e tal vez quedou, os outros eran os feos e estes que son pois bonitos. Pois sin máis, de aí ven o nome. Tamén no xogo ese de home-muller dualidade, se vos fixades, leva a gravata vermella e leva polainas de home, unhas calzas blancas, pero, sen embargo, leva unha saia e leva a cara pintada, que é de muller. Entón, aí xogamos un pouco tamén coa dualidade home-muller, que nun mesmo disfraz o home e a muller. Tamén destacar que as saias están feitas con colchas vellas, colchas das nosas aboas, ou así. Eu, por exemplo, comparto a colcha con 2 primos máis, é unha colcha que tiñamos, e tamén unha forma de ter presentes os que non están nas nosas saias. Depois o calzado é negro, e levamos unhas polainas que agora mesmo, levan campanillas e levan flecos un pouco para facer un pouco de ruido cos asóuxeres, porque claro, somos bastante silenciosas, vimos por sorpresa. Tamén viste a camisa tamén blanca e de home, antiguamente era de liño. E depois o que máis chama a atención é, por un lado, a careta. É unha careta de arame. Non sei se coñecedes moitas máis feitas con arame, pero é algo singular, a verdade. Non sei moi ben, igual Antonio nos pode decir de onde pode vir, pero non está moi claro. Hai xente que fala de peneiras, hai xente que fala de... non se sabe, supoño que é o que se tiña a man, e era o que se lles ocurría para
para tapar a cara que non se coñecese. Nos, aínda que non nos vedes, sí que se ve perfectamente porque esa redeciña é moi finiña e nos vemos moi ben, aínda que a nos se nos distorsionan un pouco cos ollos, coas meixelas e cos beizos pintados. E depois está o gorro. O gorro está con unha base de 4 aros e leva 4 picos. E neses picos vanse colocando as plumas. Unha pregunta de Antonio. Antiguamente eran de aves. Todos Se tiñan... tendes galiñas... Bueno, antiguamente pues todo o mundo tiña unha galiña para facer un caldo de galiña na casa e depois comela. Entonces pues aproveitábase as galiñas, aproveitábase as plumas. De feito, aquí tamén un irmão de iso que foi a Portugal comprar unha galiña polas plumas, non por outra cousa. Si a la galiña non lle interesaba, pero vi unha galiña super bonitiña e repoluda e comprou unha solo polas plumas da galiña para porllas no gorro. E así un pouco leva isto. Falábamos, Antonio, dos números, que son pequenas pezas teatrais, seas de sátira, de broma, de humor, facendo retranca, e digamos que as bonitas impuñan un pouco orden para que a xente non se abalanzase sobre o número que se estaba facendo. Entonces, co bimbio, como que iban marcando un pouco e separando todo. Sí que me chamou moito a atención o que decía Guillerme dos bonitos, e que non somos bonitas. Se san homes, mulleres, sempre foron unha figura femenina. E tamén Carlos nos elixiu para a portada do seu libro un pouco por eso, ese tono violeta de feminismo, de muller. Cerca de Chantada hai un pobo que hai un... que non me acordo, que estou a pensar como se chama, que teñen os bonitos tamén. E nós fomos un día, por curiosidade, que nos dixeron que tiñan uns traxes os bonitos, e fomos ali, incluso fomos tamén cos traxes a ver como eran, e saliu un chico e unha chica vestido de blanco e de home, de muller, e eran os bonitos. E nos chamou a atención porque non sabíamos que por esa zona había bonitos, e fóramos un día ali. Nos tamén nesto, este ano sumamos 5 bonitas máis, 3 cativiños, o máis pequeno de 4 anos e 2 adultos, e iso tamén é algo que nos gusta, porque aínda que somos poucos, hai moita xente maior, pero que os pequeniños que se van sumando e que lles fai ilusión é unha forma de que se o viven de pequenos tampouco van a esquecer, poida que teñan aí uns anos que dubiden, pero sempre o van levar dentro. Entonces, eso mola. Sí, bueno, de todas formas, con ser un pouco pequeniño, pois se debe de haber feito sobre 60 e pico traxes. Entonces, bueno, a xente está interesada no tema. Seguimos cos personaxes, se vedes que tal. Mira, íbamos a falar das abutardas. As abutardas é un personaxe... Bueno, primeiro o máis importante, o meco. Todo o entroido xira alrededor do meco, que é o que falaba antes que iba no carro. Ahora facémoslo de palla. E, bueno, por a pandemia fixemos... Vos a ver, si, un paréntesis, el vai vos falar do meco, pero digamos que coa pandemia non se podía facer entroido, entón nos fixemos mecos. E foi unha forma de decorar o pueblo, e mentre il vos fai do lado os mecos, eu vou ir pondo fotos de mecos. O meco realmente, eu creo que é a figura máis importante do noso entroido, porque é alrededor do que xira todo xira alrededor do meco. O meco antes levábase por os povos. O meco representaba sempre na plaza o sitio millor onde estaba colocado o meco, que cando a plaza antes de Sande tiña un carballo, chamábase a Aira do Carballo, cortaban o carballo, non podíamos pôr o meco no carballo, entón chamábanlle a Aira do Cruceiro, porque era un cruceiro. O meco sigue estando sempre na plaza, e en todas as plazas estaba, e todo xira alrededor dil. As bonitas, por exemplo, guardan, o meco non o pode tocar nadie. O meco é a figura, eu creo que máis importante do entroido. Continuando, despois as abutardas. As abutardas, hai un páxaro que se chama abutarda, verdad? Eu casi o relaciono, porque ese páxaro é de Castela, é da zona de Castela ese páxaro, e é un páxaro que se queda mirando fixamente. E as abutardas, cando salían de noite, quedábanse a mirar tamén, además de zuparlle a xente ou aos homes, as mulleres e tal, quedábanse a mirar fixamente para ti. Eu relaciono con eso, non sei se teño razón ou non, pero o nome, algunha relación ten que ter coa xente que iba a Sega Castela, que puxeron ese nombre porque se quedaban parados, quietos, iban de noite,
asustaban, etc. Eu imagínome que será eso. E eran personaxes disfrazados con roupas vellas, con roupas... Non había plástico. Non se pon plástico. Nos entroidos non deberíamos por plásticos nadie. Non deberíamos por pelucas de colores. Deberíamos, nos entroidos no noso entroido, perdón. Deberíamos ir de butardas. A figura de butarda é unha figura que está antes das bonitas, posiblemente, ou antes do oso non sei, antes da vaca tampouco, pero máis ou menos. E eso, iban con máscaras que facían eles na casa, con máscaras con follas, con tal. O importante era que non o conoceran. Ben, despois había outra figura que era os zamarucos. E os zamarucos transformaban o corpo. Iban con roupas, se metían palla dentro do corpo e transformaban o corpo para que non nos conoceran. E iban como chepudos, como se tuveran problemas de físicos, etc. E despois estaban os tignados. E os tignados que era, como a xente antiguamente non tiña cartos suficientes ou non había medios suficientes para comprar carautas ou para facelas, pintábanse de negro, con tiza, con cinza do lume. Pintábanse de negro para que non nos conoceran. E puñan roupas largas, abrigos largos, normalmente puñan roupas largas. É que creo que non hai ninguna foto, hai unha que pillámola traer, que é unha foto dun señor, pois nos anos... Sí, que está Aina, nos anos... Igual nos anos 40 e pico, ese señor, ese é un tiznado. Ves que trae a cara pintada, que viste con roupas moi largas. Este era un personaje moi importante dentro de Sande, que se chamaba o Jefe. Este, en plan anécdota, iba ás zonas das adegas, contaba, dicía o tema, que dicía, botabas a correr para ver se salía na televisión, cando era moi maior. Botabas a correr, decir, tú mira pois este era un personaxe moi importante. Despois está a vaca, que a vaca é unha cabeza de madeira moi parecida a Morena de Laza. É unha cabeza de madeira que se fixo era unha fai uns anos negra, coa cabeza feita de non sei que e tal, e eu estaba que subía por as paredes, pero non podía dicir nada porque salía a vaca a todos os lados. Bueno, despois esa vaca convertiuse nunha vaca de terciopelo. Ou alguén que lle puxo de terciopelo e tal, que creo que en algunhas fotos ten que haberla por aí. E agora fai un par de anos que fixemos esta, que era exactamente igual que era a antigua vaca, que leva unha carauta de, bueno, é dicir, a cabeza de madeira, con cornos tal, ollos pintados, e a forma un poquinho feita, nada máis. É escenificar o que é unha vaca, nada máis. E leva 2 paus largos e van normalmente 2 personas metidos dentro, en vez de unha. Van 2. Esta vaca que nos dá leite, que nos dá comida de ternero, que nos dá tal, durante o ano, ese ano faise moi brava, faise unha loca que pega con todo o mundo, non... É peligrosa, vai correndo e a que pilla por diante levo, pero sin piedad. Eu sempre conto que de pequenos medramos con medo a vaca, non o oso, nin nada. Era no momento, estabas en tensión na Plaza do Pobo, porque era, non sabías, hai varios camiños que veñen, e non sabías por onde iba a vir. Entón, tú, cando eras pequeno, estabas así, como dixeran, aí viña a vaca, xum, sabes, porque, como el di, durante todo o ano é mansa, pero no entroido, como todo se volve ao revés, volvese tola. Entonces, pasábamos un medo. Sí, era moi agresiva, é moi agresiva. Incluso a xente subía ás casas, que ainda contaba outro día un de Lido Pueblo, dicía, joder, non sei como facía, porque, bueno, meus pais vivían antes na plaza, el mismo na plaza, non sei como facíamos que subíamos a vosa casa, estábamos dentro da casa e a vaca aparecía na casa, pero cerrábamos a porta e a vaca aparecía na casa, pero a xente chegaba a saltar dos balcóns, porque ela pegaba, non andaba con tonterías. E, por último, o oso. O oso é un personaxe, sempre foi un personaxe moi importante no Entroido de Sande, porque o oso que é bravo todo o ano, que a xente lle tuvo sempre medo,
Das constancias, sí. Das fe. Está aquí. Casualidade. Pois sí. No Entroido, o home chega a cazalo, a procurar, a collelo, non o caza, non o mata. Chega a collelo e ato cunhas cadeas e despois levo atado con cadeas. Entonces, o home neste momento domina o oso, cando normalmente a historia do oso, mira, incluso hai a cova da osa no pueblo. Por eso que en Galicia hubo osos. Isto é do sábado, este paréntesis en Seral é oso, pero con cousas do sábado. Ese é do sábado, sí. No noso pobo hai unha cova de pedra grande e chamaban a cova da osa, chaman a cova da osa. Ademais, é dicir, que seguramente que si seguiron os nombres, habería oso ali. E o oso é o que eu creo que é un dos animales máis parecidos ao home. Come fruta, anda de pé, é moi parecido ao home, agresivo, pero moi parecido ao home. E dáselle a procura, dáselle a collese o no Entroido, atase con cadeas e depois o home domina. Domina, levo atado, vais a xente, pero o home tira por el e teno dominado. E esas, pois mira, son as figuras máis importantes do... Sí, agora o que estamos vendo é o que el decía o do sábado, cando facemos a captura do oso, que non hai nada que máis nos guste os galegos con a boa paparota. Entonces, para capturar o oso, primeiro facemos churrasco con carne, pómonos, vedes este entorno por onde pasa a ruta do Río Gato, é un entorno moi chulo, coas bodegas antiguas, que de feito Antonio ten unha super chula, que a base está daqui. Elas teñen a súa comunidade de veciños das adegas e fan unha paparota unha vez ao mes en cada unha delas. Unha carballeira, forma parte dunha ruta e tamén dá mostras do que era antes, que había un montón de viñedos ata ese Río Gato dos que falábamos en bancais, como se fora a nosa pequena Ribeira Sacra. O que pasa é que non pertencera ao Ribeiro, pois fixo que lastrou, non pertencera ao Ribeiro, lastrou moito, sí. Bueno, isto foi este ano, temos aquí a Rafa con Carlos Núñez. Bueno, este ano tamén houve moitísimos cativos, porque a verdade é que é un entorno que non ten perigo ningún. Estaban sentados, un montón de nenos correndo en liberdade por un monte, xogando coas follas, e con todo lle un día que normalmente a xente pois vístese así, como se fora antigos. Tamén desde a asociación, o que estamos para dalo a coñecer, este ano, por exemplo, fomos a 3 colexios e levamos 2 anos indo ao hospital facéndolle visitas a xente que está ingresada, xente que está en radioterapia ou xente que está con quimio, xente que está ingresada, e depois os cativos. Fomos tanto a 2 concellos a 2 de Ourense, a Vigo, fomos a Vigo, a 2 coles de Ourense e tamén o do noso concello. E é tamén unha forma de que os nenos o coñezan. De feito, iso iba co gorro depois por Ourense e decían unha bonita, porque o levaban na man, pero os cativos do cole xa identificaban. Isto foi no colexio, que onde eu estudiei, e fíxome mogollón de ilusión, aínda que daquela éramos 400 e agora son 40, pero fíxome mogollón de ilusión poder ir ali e contar os cativos. Bueno, isto é no hospital, que foron repartir orellas entre a xente que isto do estaba hospital ingresada. Incluso foi cando salimos coas bonitas, que nos coincidía mal, que casi todos os anos o facemos, imos o lunes, recorrer o hospital para, bueno, a máis é interesante que a xente sinta o Entroido tamén, a xente que está mal, a verdad, porque a veces tú sabes a cara de alegría que pomos enfermos cando chega algo que lle dá, que lle revive a cousa. E este ano foi domingo, que nos coincidiu con ir á misa a recibir os feligreses. Entonces, tamén coa pandemia e tal, solo quixeron que foran 3 personas. E aquí, bueno, temos unha mistura resumen do que foi este Entroido. Aquí, por exemplo, temos 3 seracios de bonitas, que tamén esta sí que é máis cativiño, ainda non temos gorro. Isto foi un momento do desfile que sabedes que imos sumando. Está o Zamarruco, tamén que é o que porta o meco. Bueno, os típicos bailes na praza, que este ano por mor da chuvia, pois menos mal que tivemos carpa. Sí.
E, bueno, aquí como vedes o que decía aí, o martes é o único día no que xa saen as bonitas, sae o oso, sae a vaca e saen as abutardas. Digamos que o sábado o protagonista é o oso, o domingo as bonitas, o luns imos tocar e depois o martes xa sae a vaca para dalo todo. Vedese que sai con cadeas, que sai un pouco suxeito. O martes, despois se vai sujeto con cadeas. Este coñece o Adrián, que foi o que deu a ponencia. O licor non falta. Temos a Moncho Lemos tamén. Depois dos mecos que íbamos facendo, e un pouco a carpa. Bueno, e isto é o noso humilde entroido, que vos invitamos a todos a visitar. E se queredes facer algunha pregunta ou algunha cousa, pois... Abrimos entón un turno de preguntas, se tendes para facerlle. Adrián. No, tú non. Bueno, Adrián xa sabe a historia. Hostia, estaba así, Adrián. A ver, Anxo, por favor. Sí, pasastes por riba un tema delicado que é o de Sande, Parvón, roubar o meco. Sí. Aí o deixo. Sí, no, sí. A ver, non se chegaba a roubar, Había peleas. Había duras pelexas por roubar o meco, Os mozos de cada pobo guardaban o meco toda a noite, pero como ouro en paño, tiñan que guardalo, non podían roubarlo, e non se roubaba. Era como a tradición que dicía antes, el do queimar os píos. No fin de ano non podían queimar a praza do pobo. Os vecinos antes había moita guerra entre os povos, pero eu creo que eran guerras de verdad, pero sanas. No fin de ano non podían queimar a plaza do pueblo uns aos outros. Guardaban os mozos toda a noite a plaza do pueblo. O mesmo pasaba co meco. Guardábase toda a noite o meco. Viñan, había peleas. Incluso houve algún accidente grave. Sí. Houve algún accidente grave, pero non era de Parvón, nin de Leiros, nin de Sande, non era dentro da parroquia, un que veu de fora e falleceu no intento. Sí. Hostia, que arrepías un dicilo, pero foi verdade. Hai canto? Canto tempo? Como? Hai canto tempo diso? Fai moitos anos, era meu pai neno. E silenciouse tanto que non se soupo quen foi ni nada. Houbo tiros. Deixémolo aí. Ademais, contaba meu pai que contaba xente, bueno, que foi realidade, era dun pueblo do lado, de Cartelle, de Madarnar, do pueblo de Madarnar, do lado de Cartelle. E viñan aos paixeixeros, non se che ocurre ir a Sande, queimar ou coller ou tal. E ele deitouse, saliu por a ventana, veu e non, a mellor había algo máis, pero si falleceu no intento. Gardábano de verdade, pero seriamente. Entonces Parvón non lle daba roubada a Sande, nin Sande lle daba roubada a Parvón, porque eran peleas. Mira, incluso entre un pueblo e o outro chegaban a engancharse, a esperarse, xa se esperaban para que non chegaran á plaza xa se esperaban antes para engancharse e defender o meco. O meco é unha figura importante. Despois, que non o dixemos, nós non queimamos o meco o mércores de cinza, queimámoslo o martes á noite. En vez do mércores de cinza, queimámoslo o martes á noite. Nunca se fixo o mércores de cinza, non sei por qué, pero fíxose sempre o martes á noite. É curioso. É habitual. Borja. Danche o micro. Quería preguntar se as bonitas están localizadas concretamente ali en Sande ou no que é na contorna hai referencias e que en algún momento houbera tamén presenza destas figuras, non? Porque claro, é curioso que relativamente perto de Cartelle está Celanova, que tampouco sai agora ninguna máscara, e que se conserve ali, non? Sí, mira, esta figura é solo de Sande. Vestían a 4 mozos, pero iban en cabalo e recorrían a mañán do martes, creo que era, contaba meu pai que a mañán do martes recorrían os
os pobres do ayuntamiento, algúns pobres do ayuntamiento en cabalo, pero a figura era solo de Sande. Hai unha tesis doctoral feita por unha señora da Facultade de Bellas Artes que a fixe en Madrid, María del Rocío, donde fala doutra figura noutro pobo cerca de Sande, que é de novo, que é esta figura de cerca, pero eu nunca vin, eu preguntei e nadie me soupo dicir nada. É de un pueblo que se chama Santa Valla e non nos recordan. Sin embargo, alguén, esta chica que fixo a tesis doctoral, unha rapazadorense que fixo en Madrid, fala dela tamén. Sí, tamén decir que agora que tanto se fala de triángulos e todo isto, no Concello de Cartelle temos que decir que tamén hai dous entroidos máis, un é de Santomé que é máis carnaval, e pois está o das Teixugueiras, que o das Teixugueiras tamén é moi mítico e moi ancestral. Conocérdelo, non? Non sei se vos soa. Eles o que fan o luns é ir ao monte tal cual, cortan un piñeiro e levan un anaco que lle dan forma dun meco. Ese meco bautízano, poñenlle un nome, este ano creo que lle tocou emérito. Outros anos é Coletas, outros anos é Putin ou que sexa. E o día seguinte suben nun carro e levano tirando os mozos, pero tamén a lo bestia, levando por diante todo o que hai. E pois o de Santomé, o sea que podemos decir que no noso concello hai tres entroidos. Tres, e se contamos esta figura que pouco ou nada se sabe dela, son 4. E é unha riqueza moi grande para un concello moi pouco aproveitada. Pero bueno. Sí, culturalmente a verdad que temos unha riqueza. Tres povos con un entroido nun concello que hoxe debe ter 3.000 habitantes, moi grande, moi largo en extensión, pero 3.000 habitantes. Ademais, ningún ten nada que ver con outro. Non ten nada que ver con ningún con outro. E o das Teixugueiras e o de Sande mantúvose sempre. Nunca se perderon eses dous entroidos. Teixugueiras tampouco, nunca perderon. Fan eso solo do carro e tal, que é moi non sei se tú estuveches, é moi auténtico, é moi chulo. Fan eso solo, pero nunca perderon. Sempre mantuveron o entroido vivo, sí. Alguna pregunta máis? Só engadir unha cousa, que saibades que os de Seara e os de Teixugueiras digamos que o facían ao mesmo tempo. O que pasa que tamén Seara desapareceu. Quen? Seara. Os de Seara. Seara, sí, bueno, pero facían un conxunto, non? Facían algo semellante ao das Teixugueiras, e de feito, digamos que estaba, digamos, facían ao mesmo tempo, mentras uns iban co carro ao outeiro do Meco, no caso do Meco, sí. Os de Seara facían algo semellante. É que mira, os entroidos, disculpa, só unha cuestión que me acordou agora. Os entroidos eran similares nas nosas zonas, pero en todas, estou falando desde Sanda a Laza. Nós temos as formigas tamén, que me acordo, olvídeme de mencionado. O que en Laza fan o farrapada, nós facíamola con merda, que creo que na Laza era con merda tamén antiguamente. Nós, ao final do martes de entroido, que como se acababa o entroido antes da queima do Meco, salía a merda, salía que a xente viña, facíase, escenificábase calquera cousa para que a xente se acercara, se arrimara. Cando a xente se arrimaba, daí salían caldeiros de merda con bazcullos feitos de cestas e tal, e a tirar ya todo Dios, A vaciar a plaza. E o Meco noso antigamente tamén era, depois fixose palla, tamén era como das Teixugueiras. Bueno, No, tranquilo. finalizar. Nada, unha pregunta máis? Bueno, eu quería comentar as dúas cousiñas interesantes. Unha que é habitual en moitos lugares que os ritos de clausura se fagan o martes pola noite e queimen o moneco, sí. Entra dentro das dinámicas do entroido. Sí, bueno, pero agora, sí, o dicio por toda esta parte. Sí, en moitos sitios faise o mesmo. E que saibades que onte presentamos un caderno que fixen eu dun entroido que desapareceu en nunha parroquia de Lalín, en Doade, e ali a toda a comitiva chamabanlle madamas. Foran homes, mulleres, a todas as madamas, porque as madamas eran as que máis
chamaban a atención, eran as que iban de bonito, ou de máscaras bonitas, que chamaban as madamas. Pero iban homes e mulleres, Iban las homes, madamas, mulleres, pero iban non feos, solamente iban a eran- toda a sí. comitiva, chamaban Sí, madamas. pero esto eran solo homes, Con la madama, sin embargo, sí. Sí, bueno, pues eran máscaras bonitas tamén, que chaman en algún sitio. E eu creo, hai unha máscara do entroido tradicional de Lanzarote, no Carnaval Canario, que sin lugar a dúbidas ven de aquí da península, é moi similar á pantalla, que levan vinchas, chamas os buches, e eses levan as máscaras feitas de rede. Nos Tendes vimos que botar unha en Alemania. Hai unha feita de rede, parece ser que me che mandou unha vez foto, ostras, pois teño que eu... E hai unha en Alemania e depois hai outra en Bélgica, creo. E en En Sudamérica. Sudamérica tamén, si des o Museo de América, en Madrid hai un traxe dunha danza americana con máscara de rede, que viñeron de aquí, claro. Bueno, pues nada, moitas grazas. Venga, grazas.